Que tal, como están? Benvidos nesta última semana deste ano 2016. Como saben, estamos a falar cos nosos representantes políticos en Santiago. Hoxe imos conversar co voceiro do PSOE, Paco Reyes, que nos acompaña aquí, como sempre. Paco, benvido unha vez máis. Moitas grazas, un placer, como sempre. Pois imos comezar falando deses orzamentos. Cando está a rematar o ano, pois é un tema que sempre nos toca. Os orzamentos. Onte presentaba o goberno local ese borrador dos orzamentos para 2017. Esa mesma mañá de onte recibían vostedes o documento, o PSOE e o PP neste caso, porque o BNG é verdade que o coñeceu un pouco antes, o día anterior, así que comezo por preguntarlle se lle dá algún significado ou algunha importancia a que o BNG tivera ese documento nas súas mans antes que, neste caso, que o PSOE. Non lle dou ningún tipo de significado, certo que solamente houve unha diferenza de 24 horas, o que si existe é unha diferenza con respecto ao momento que a lei marca para entregar ese borrador, esa proposta de orzamentos, que o 15 de outubro deste ano, pois o certo que o que si hai é un desfase de máis de 2 meses e medio por parte de Compostela Aberta, polo tanto, como sempre, chegan tarde, chegan cos deberes en facer, non? A diferencia que decidiran empezar nesta ocasión polo Bloque Nacionalista Galego, se non lembro mal, a outra vez empezaron polo Partido Popular, quer dicir que esas cuestións a min parecenme que non teñen máis importancia, non? Que alguén lle quera dar. Pois imos a afondar un pouco neses orzamentos o que poidamos, porque é certo que aínda teñen que analizar pormenorizadamente o documento, pero non sei cal sería un pouco a primeira valoración destes presupostos que ascenden a preto de 103 millóns de euros. Si, 102.700.000 euros, coincide prácticamente con que ten sido o orzamento consolidado de 2016 para o que todo, é dicir, o Concello e as empresas públicas e o organismo autónomo. Para que nos entendan, o orzamento consolidado é cando se inclúen as empresas municipais, neste caso Incolsa, o Auditorio e TUSA, exactamente. Bueno, pois o certo é que, cando falan de 3 millóns de euros máis, eles falan de uns orzamentos expansivos, gústelles moito a eles falar de expansivo, gústelles falar de coral, gústelles, falar... Ven nos Paco e tamén un pouco propio desta época, están un pouco acatarrados, así que non pasa nada. Orzamentos sociais. Bueno, eses 3 millóns o que queren decir para nós, entre outras cousas, é que nós tiñamos razón cando no debate das ordenanzas fiscais do 2016 nos plantexamos que o que requería a situación económica de moitas familias medias e traballadoras da nosa cidade era unha baixada do tipo do IBI. Eu lembro as descalificacións públicas que Compostela Aberta dirixiu o noso grupo municipal, dicindo que nós o que queríamos era afundir as arcas e afogar as arcas do Concello, que era totalmente irresponsable a nosa aposta e que o que estábamos era impedindo levar adiante gasto social e investimentos. Bueno, pois resulta que non foi así. Resulta que existe diñeiro de abondo e que este ano vai haber diñeiro de abondo. Por certo, nós teríamos valorado precisamente compensar a suba que vai haber agora do IBI, porque sube o que é precisamente toda a cuestión dos predios, a cuestión dos inmobles, vai subir por mor do catastrazo de Aznar, non? De 2004. Hai unha subida. Nos entendemos que este ano o que cumpriría sería precisamente nas ordenanzas fiscais compensar esa suba con unha baixada do tipo para que as familias medias e traballadoras non o sentiran, non o notaran. Compostela Aberta ni tan sequera plantexou cuestión con respecto ás ordenanzas fiscais. Pero que se demostre que o Partido Socialista tiña razón. É dicir, se podían baixar, se debía baixar, e iso non ia afectar en absoluto as arcas e as posibilidades de investimento e de gasto social do Concello. Iso é o primeiro que a mí me gustaría decir, non? O segundo que me gustaría decir é que non nos vemos particularmente expansivos, entre outras cosas porque o expansivo non solamente depende do diñeiro que ti pos nun orzamento para investimentos, tamén depende da túa capacidade para executar eses investimentos. Claro, se a execución para o 2016 e para o 2017 vai ser a mesma que foi para o 2015, falamos dun 27%, polo tanto falamos que 73
euros de cada 100 euros de investimento non se executaron, pois o certo é que con eses 10 millóns que les din que vai haber para investimento este ano, pois en realidade estaríamos a falar de 2.700.000. Esa realidade, polo tanto, que sexan expansivos non vai depender tamén dunha capacidade de xestón que ato de agora Compostela Aberta pois demostrou tela pois moi floxiña. De feito, a execución dos orzamentos actuais, os que están en vigor neste 2016, esa execución foi moi criticada por parte da oposición. Non sei se tendo en conta o que se está a ver con estes orzamentos, que expectativas teñen de cara ao 2017? Bueno, os últimos datos que nos temos son de setembro, non? De 30 de setembro de 2016. O certo é que os investimentos en xeral, a execución do orzamento, particularmente para partidas como emprego, para partidas como gasto social, para partidas como cuidado de parques e xardíns, para partidas como era o rural, pois a verdade é que eran moi exigua a súa execución a setembro. É certo que no último trimestre do ano, no último trimestre do ano melloran, non? Melloran sempre os niveis de execución, porque hai cousas que quedan para rematar e para adxudicar no último trimestre do ano, pero a verdade é que as expectativas non son moi boas. Iso o imos a ver agora dentro de pouco, non? Que se peche o exercicio do 2016 e, polo tanto, saberemos cal é a situación, pero as expectativas non son moi boas, porque, insisto, unha das asignaturas pendentes que ten Compostela Aberta, iso que xa levan máis dun ano e medio gobernando, é precisamente a xestión. Non sei se, como decíamos, hai que analizar máis profundamente ese documento, pero non sei se así nunha primeira ollada botan de menos algunhas das propostas que teñan vostedes, os socialistas. Non nos gusta nos facer unha avaliación polo miúdo precisamente do orzamento, polo tanto non vamos facer unha valoración a grande raso, nin vamos descalificar unha proposta simplemente por non ter aínda avaliado en profundidade o que é esta proposta. Nos o que queremos é velo, avalialo, presentar as nosas alegacións e, polo tanto, tentar de mellorar eses orzamentos, non? Que o que nos pensamos en principio? Bueno, pois nós o que esperamos é unha mellora, claramente para nós é esencial o tema do gasto social e o tema tamén da xeración e, polo tanto, do fomento de emprego, non? E iso vencellado que a promoción económica. Esos son elementos para nós esenciais, o mantemento tamén da cidade, pero entendemos que iso é de per se, é o mínimo que se pode plantexar nun concello precisamente facer o mantemento, pero nos entendemos que promoción de emprego, promoción económica e tamén gasto social é francamente o máis importante. Eles plantexaban que, por exemplo, no que era un detalle, non? Eles decían, non, é que no que precisamente a asistencia a domicilio imos medrar un 14%. Claro, se temos en conta que neste último ano pois se atenderon a 182 familias polos últimos datos que nos deron precisamente Servicios Sociais, é que quedan 82 familias pendentes na lista de espera e que xa di o documento que non van poder ser atendidas porque non teñen diñeiro. Claro, a min sáeme que o que habería sería que medrar máis dun 30% ese orzamento para o gasto social de atención aos dependentes no fogar. Pois se o que van incrementar un 14%, pois vanse quedar curtes novamente, non? Polo tanto, vostedes agora van a analizar ese documento, despois si farán xa as súas achegas o que creen que poden aportar a ese primeiro borrador. Nos o que plantexamos dende o primeiro momento, e así o trasladamos a Compostela Aberta, é que nos o que entendíamos é que aquelas proposicións e mocións aprobadas no pleno teñen que ser avaliadas, teñen que ser priorizadas e teñen que ser incorporadas segundo a priorización precisamente a ese orzamento e, polo tanto, que esa ia ser a base da nosa proposta, é o lóxico, é dicir, se te presentas unha proposición, unha moción nun pleno, a defendes porque entendes que hai que facer determinados investimentos nun barrio, a defendes, esa moción é aprobada por maioría dese pleno, o lóxico é que despois teña o seu reflexo nos orzamentos. É dicir, isto de caixón, non? Polo tanto, nós xa o anunciamos do mesmo xeito que nós facilitamos, tanto a Compostela Aberta como os outros dos grupos, pois unha ferramenta sinxela que nos fixemos nunha página web precisamente para poder priorizar da maneira máis obxectiva posible os investimentos, tanto os de UDUSE como os de calqueira outra fonte de financiamento. Polo tanto, nós xa dimos as nosas primeiras aportacións, agora o que imos facer vai ser avaliar que é o que incorporaron desta proposta e, polo tanto, ver se nos entendemos que hai cuestións que deberían estar e que non están.
Que lle pareceu ou que lle está parecendo a actitude por parte do goberno local neses contactos para chegar a acordos ou para ver como se poden mellorar os orzamentos? Porque houbo algún encontro. Nos tivemos exactamente 3 encontros, o terceiro, que foi o penúltimo, no, perdón, no último é cando eles nos achegaron pois esa proposta, no anterior, non sei cando lles achegamos esa folla Excel, non? Unhas fórmulas para poder pois facer esa valoración o máis obxectiva posible. O certo é que eu entendo que empezamos tarde, non? Exactamente como se fixo o ano pasado, é dicir, é moi tarde, 2 meses e medio máis tarde do que marca a normativa que teñen que ter presentada a proposta de orzamentos, polo tanto, pois evidentemente non se van a aprobar en tempo, non se van a aprobar antes do 31 de decembro e, polo tanto, nese sentido xa imos tarde, non? A parte diso, bueno, pois nós se plantexamos dende o primeiro momento cal era o noso plantexamento era ter en conta as proposicións e as mocións, porque entendíamos que o pleno verdadeiramente é precisamente pois o órgano soberano de decisión na corporación. Compostela Aberta vendeu durante a campaña electoral que ían converter o pleno pois no eixo da vida política desta cidade, pero certo que fan todo o contrario, é dicir, as proposicións e as mocións que se aproban en pleno, pois a verdade é que quedan nun caixón para Compostela Aberta, é dicir, non lles vai absolutamente nin caso para leválas adiante. Por lo tanto, nos entendemos que agora é o momento de pôr en riba da mesa que garantía temos os composteláns e as compostelás de que o pleno verdadeiramente pode ser ese epicentro da vida política e que caso se vai facer precisamente da vontade da cidadanía expresada en unhas urnas e, polo tanto, con representantes na corporación. O caso que é unha cuestión da que falamos moitas veces desas decisións ou desas cuestións que se chegan a aprobar no pleno, moitas veces por unanimidade, e que finalmente quedan como un pouco olvidadas, non se chegan a executar nunca. Ainda o falábamos onte tamén con Rubén Cela aquí no Preguntoiro. É unha cuestión que está sempre aí presente, que vostedes queren que mellore, que se cambie, que esas cuestións do pleno finalmente si sirvan para algo, que se sean aprobadas nesas sesións. Pois isto supón dúas cousas, Silvia. Mira, a primeira delas é que Compostela Aberta ganou as eleccións municipais, pero as ganou con maioría simple. Polo tanto, eles non teñen maioría. Polo tanto, eles non poden impoñer o que eles quixeran, porque non teñen suficientes votos nin suficiente representación no pleno da corporación para poder facelo. Eles tomaron unha decisión. En xullo de 2015, cando eles toman posesión do goberno, eles decidiron voluntariamente, absolutamente legítimo, que eles ían gobernar en solitario. Así de claro. De feito, ao Partido Socialista somente tivemos unha reunión previa con eles e foron moi claros. Nos dixeron que non querían gobernar con nós. Esa foi a realidade naquela reunión. Concretamente, ademais, quen presidía a reunión por parte de Compostela Aberta era Jorge Duarte. É dicir, que esta é a situación. Nos o respetamos absolutamente, nos entendemos que a cidadanía nos situou nunha posición de fiscalización do goberno e de garantir os servizos públicos e, polo tanto, iso que nos estamos a facer, fiscalizar o goberno sendo moi propositivos. Polo tanto, esa é unha cuestión. Compostela Aberta non ten maioría absoluta no pleno. E, por outra banda, hombre, nos o que entendemos é que todas as propostas que se levan non son capricho dos concelleiros. É precisamente o reflexo do que a cidadanía nos está pedindo e considera que é importante e interesante levar adiante nesta cidade. Por iso nos o plantexamos. Non é simplemente para encher o pleno de tempo e, polo tanto, ter algo que facer. Non se trata disso, se trata precisamente de levar os grandes temas, os temas que son importantes, os temas que importan a xente, que importan os veciños e as veciñas, leválo ao pleno, debatilo ao pleno e fixar posicións. Fixar posicións que moitas desas proposicións e mocións pois se aproban, algunhas delas se aproban por unanimidade, outras se aproban pois polo apoio cruzado de diferentes grupos. É dicir, teñen saído aprobadas mocións cos votos a favor do BNG e do Partido Popular, cos votos a favor, por outra banda, de Compostela Aberta do PSDG, cos votos de Compostela Aberta do PP, por exemplo, cando se fixo unha recalificación dun chan público para facilitar pois unha empresa privada, por exemplo, nós votamos en contra. Entón, é dicir, existen toda unha serie de diferencias. Cale a constante con todos os resultados e con todas as resolucións do pleno, que Compostela Aberta as mete nun caixón. Iso é terrible.
Estamos falando dos orzamentos en xeral, imos falar dos orzamentos de TUSA, da Empresa Municipal de Transporte, porque non lle deron o visto bo por parte do PSOE nese Consello de Administración, abstivéronse na votación. Que defectos ou que deficiencias lle ven a ese orzamento para non votar a favor? De entrada, nos consideramos que son pouco ambiciosos. No que fai referencia aos orzamentos dos ingresos, o que un espera, por exemplo, pois do aparcamento de Belvis, dos aparcamentos pois en superficie, do vending, dicir, outros ingresos que é unha partida xenérica. Ben, en todo iso, resulta que as expectativas para o 2017 son en ingresos inferiores aos orzamentos de 2015. Non me equivoquei, non do 2016, non do 2015, de 2 anos. Por tanto, claramente unha falta de ambición, e por outra banda, atopamos pois serias deficiencias no que fai referencia aos orzamentos de gastos, por exemplo, que a estas alturas aínda non se incorpore unha mellora no valor, no custe das horas laborais, das noites e das extras, non das horas extras do persoal que traballa para TUSA. Bueno, a estas alturas xa parécenos inaceptable de todo punto. É dicir, isto é xa un clamor que é necesario revisar esas tarefas, revisar o custe desas horas para mellorar o salario destes traballadores. Eso é esencial. Por outra banda, pois curiosamente atopámonos pois unha cuantía pois que non é dabondo para, por exemplo, os postes electrónicos de información. É dicir, que co diñeiro que poñen é que non podes comprar nin 7 postes. Por certo, unha cuantía 1.000 euros inferior a do ano pasado. Por exemplo, desaparece unha partida para o mantemento do firme das saídas e das entradas dos aparcadoiros. Cosa increíble, 60.000 euros, 59.500 era o ano pasado, este ano prácticamente desaparecen, do mesmo xeito que adican unha cantidade pois, ridícula, 8.000 euros, 6.000 euros menos que o ano pasado, 8.000 euros, por exemplo, para as marquesinas do rural. Por lo tanto, hai toda unha serie de deficiencias nese orzamento que nos entendemos que non podíamos votar a favor, o que acontece que quedamos pendentes dun informe de intervención e, polo tanto, a espera de coñecer que o que di a intervención, pois o voto do Partido Socialista en TUSA foi a abstención. Falamos de transporte e o certo que esta mañá o concelleiro de Espazos Cidadáns, Jorge Duarte, informábanos dunha especie de acordo entre os 4 partidos da corporación, os 3 da oposición e o goberno local, e distintas asociacións da cidade para chegar a un pacto pola mobilidade. Non sei como está de avanzado ese pacto, se están completamente de acordo coas súas liñas básicas que vai a supoñer para a cidade. Bueno, a declaración efectivamente que fixose pola mañá Jorge Duarte, o tenente de alcalde, man dereita do alcalde, neste momento nun proceso de investigación judicial, pois é certo que ele anunciou que había un consenso con respecto a ese plan de mobilidade. Pois estuvimos claramente nunha reunión completamente diferente. Porque precisamente eu intervín, entre outras persoas que intervinimos, eu fixen unha intervención na que amosei, pois para nós, unha falta de calidade na estrutura, na metodoloxía con que se plantexaba ese plan de mobilidade. É dicir, atopas por unha banda, pois obxectivos moi concretos, moi cuantificados, por exemplo, imos baixar pois a velocidade de circulación 30 km nestas toas, 50 noutras, 70 noutras, pero despois aparecen algúns obxectivos pois que non están en absoluto concretizados, é dicir, pois, por exemplo, queremos autobuses, queremos unhas líneas de autobús de calidade. O transporte público de calidade, que quere decir? É dicir, con respecto a que elementos, a que criterios imos considerar que calidade ou non é calidade. O carón de obxectivos aparecen accións e accións que non están cuantificadas, non? Imos crear aparcamentos para bicicletas, pero cantos? É dicir, nos entendemos que falta moito traballo nese texto para poder presentarlo como un auténtico plan de mobilidade. Nos plantexamos a nosa reserva de posicionamento como grupo ata que iso, si que Compostela Aberto decide levar a pleno, pois se leva a pleno. Tamén constame que o Partido Popular públicamente ali dixo que tamén se reservaba, por lo tanto non amosa consenso, non houbo ningún tipo de votación. De feito, eu, o criticar non o contido e a estrutura fundamentalmente hai toda unha serie de cuestións. Por exemplo, plantexan cuestións que poden dar a entender pois que se vai subir a tarefa da hora, por exemplo.
Ali queda, a Berta claramente aporta iso, ou a Berta aporta ao incremento do imposto de vehículos de motor, por exemplo, que son cuestións claramente competencia exclusiva do Pleno. Non? Entón, diante desa situación, eu plantexei que eu entendía que iso non se podía aprobar. O concelleiro Duarte públicamente dixo que esa non era a intención, aínda que sí que estaba na convocatoria, dixo que a intención non era aprobar nada, e, polo tanto, a min sorprendeume que hoxe falara dun consenso de que estaba aprobado un plan de mobilidade, porque foi precisamente todo o contrario. Independentemente de que haxa que chegar a acordos ou facer melloras segundo as opinións dos distintos grupos, vostedes, dende o PSOE, consideran necesario que haxa un pacto pola mobilidade nesta cidade? Sí, eso é absoluto. É dicir, a cidade necesita saber como se vai desenvolver precisamente toda a cuestión de tráfico, de circulación, da circulación dos diferentes vehículos, do tránsito do peón nas diferentes zonas da cidade. Eu entendo que iso tamén está moi ben sellado a un proxecto de cidade, un proxecto que ten que superar determinadas barreiras que existen na nosa cidade do punto de vista urbanístico. Pois estou pensando, por exemplo, na Praza Rosa, unha barreira que existe dende que se tirou prácticamente o edificio de Castromil entre o casco histórico e o ensanche, por exemplo, pois, a avenida de Lugo, que algún arquitecto pois, ten comentado que parece que é a muralla de Lugo, certo, por exemplo, na zona de Fontiñas, é pois, unha auténtica fronteira entre o barrio de Fontiñas e a rúa Fontiñas, ou, por exemplo, o mesmo Romero do Naio. Non? Por lo tanto, eu entendo que cando se fala de mobilidade, hai que falar, obviamente, de como imos resolver o problema da circulación, como se vai resolver o problema de estacionamento, como se vai resolver o problema destas fronteiras que forman parte neste momento dunha estrutura urbanística e que ten que ser superada. Por lo tanto, iso é necesario, iso é imprescindible, hai que avanzar nese sentido, pero a verdade é que con documentos como o de onte, pois penso que estamos moi lonxe de poder resolver estas cuestións. Pois para rematar, Paco, como sempre que finalizamos un ano hai que facer balance, así que cal é o seu balance deste ano 2016, este ano de goberno completo de Compostela Aberta? Recordemos que no 2015 foi compartido co PP, este 2016 si xa foi completamente para Compostela Aberta. Cal é esa valoración que fai vostede? Un ano completo de goberno de Compostela Aberta e cos seus orzamentos, porque eles pediron no ano pasado que se lles permitira aprobar os seus orzamentos sen desnaturalizar, lembro perfectamente esa petición, así se lles facilitou, polo tanto, non hai ningún tipo de excusas. Non? Pois se nós decíamos que o 2015 era o ano do goberno da decepción, pois, desgraciadamente, teño que dicir que o 2016 é a confirmación desa decepción. Eu, para resumir, eu entendo que hai dous grandes carencias deste goberno de Compostela Aberta. O primeiro, unha falta de proxecto de cidade. É dicir, non é claro para ninguén a onde quere levar Compostela Aberta esta cidade, prácticamente en ningún dos temas. E, por outra banda, unha clarísima falta tamén con respecto á xestión. O primeiro, falta de proxecto de cidade. Bueno, o tema, por exemplo, de intermodal, é dicir, que se permitan unha infraestructura tan importante, tan estratégica para esta cidade como intermodal, e que Compostela Aberta o resumira simplemente nun intercambiador unido por unha pasarela, e que imos ver cando imos ter a estación do ferrocarril, que, insisto, vai ser un intercambiador, que ademais non resolve urbanísticamente esa conexión do ensanche co Sarca, Pontepedriña e co Castiñeriño, ou, por exemplo, que non se teña nin posto en riba da mesa o problema da EDAR, a depuradora para Santiago de Compostela, ou que, por exemplo, non saibamos absolutamente nada de centros de investigación que o CSIC ten asignados a nosa cidade, pero que non aparecen nos orzamentos de Estado, ou, por exemplo, tamén outros problemas como que non se teña posto en riba da mesa nin unha soa solución a que se vai facer ca antigua terminal do aeroporto. Ese é un exemplo de falta de proxecto de cidade, ou como se vai desenvolver a promoción económica desta cidade, como se vai diversificar o tecido económico da cidade máis alá do propio turismo e da propia hostelería. Eso é un tema. Outro tema, a falta de xestión, pois desgraciadamente temos exemplos, pois desgraciadamente notables, pero negativo, non? O tema dos comedores escolares, o tema, por exemplo, das luces de Nadal, da pista de xeo, o tema do mantemento de parques e de xardíns, mantemento das fochancas, mantemento das rúas e das virarrúas, esa voracidade recaudadora de Compostela Aberta, que agora acaba claramente de ter un auténtico cachete por parte da xustiza co tema da sentenza dos vados, non? Polo tanto, en ese sentido,
todo, a verdade é que eu penso que a lectura é francamente negativa. Pois con esa idea por parte do Partido Socialista quedamos, Paco, desexarlle que teña unha boa despedida deste 2016 e non nos vemos estes días polo Concello e unha boa entrada no 2017, agardámolo aquí en próximas visitas. Pois moitas grazas, Silva, o mesmo para ti, para o equipo do programa e para todos os que nos están vendo e escoitando. Graciñas, e graciñas tamén a vostedes por acompañarnos unha vez máis. Mañá volvemos aquí no Preguntoiro.